Para saber cuánto espacio me queda en mi teléfono, pues me voy a ajustes y allí busco y así compruebo el almacenamiento que me queda y entonces ahí es donde veo y poquito a poco voy borrando lo que más espacio me ocupa. E aquí temos o que consumín, 72,64 de 128. GB o que ten máis capacidade, MB o que ten menos, o sea, cada 1000 MBs é un GB, 1000 kilobytes supón un MB, un megabyte. Os gigas, digamos que o que teñe máis capacidade de almacenamento. Para recordalo, o sea, GB, G de gigante, e mega, mega mini. Acabo de ver ahora no almacenamento, teño solamente en vídeos de 128 de capacidad, teño 123 ocupados. En vídeos teño 63. Recordar sempre que hai que borrar as aplicacións que xa non se usan, que son inútiles, están ocupando espacio e non sirve para nada. Que se vayan borrando, aunque a veces é algo que vamos deixando hasta que nos mandan o aviso de quédache pouco almacenamento e tal, pero que se vaya facendo a menudo, porque vamos, sobre todo, vídeos, fotos, WhatsApp. Eu, de feito, acabo de borrar pois unha del BBV, outra de Movistar, outra CEP que había aquí que non sei para que servía. Que no WhatsApp almacénase moita cantidad de mensaxes e de documentos que che mandan, non? Fotos e historias. Sí, hai que borrar, senón esto non dá máis de sí. Bueno, pois existen unos pendrive que puedes pasar todas as fotos ou informes, documentos, lo puedes pasar todo al pendrive y no cargar la memoria del teléfono. Siempre lo vas a tener a mano, tanto lo puedes usar en el teléfono como en un ordenador. Este es el pendrive que tiene esto, un puerto USB que se puede conectar al ordenador y por este lado tiene una entrada para conectarla a los teléfonos móviles. De ahí puedes pasar todas las fotos que tengas tanto en un ordenador como en un teléfono y quedarán almacenadas y así tendrás más memoria. Bueno, los tres puntos que hay, se abre y pone en un sitio que pone más, se le da y luego pone liberar espacio o vaciar espacio. Le damos ahí a vaciar espacio y borra todos los WhatsApps. No WhatsApp, non? Pois hai a xente que che manda os bos días, boas noites, que che manda vídeos dos memes que hai de política e de todo tipo. Eso sí que, sobre todo esos, hai que borralos xa no momento, o sea, lelos e borralos, desfacerte deles, porque eso sí que tamén ocupa, sobre todo os vídeos. No descargar aquellas fotos que no te interesan, configura las preferencias a tu gusto.